Aquí seguimos en El Voces de Lugo, en la sintonía de Radio Voz para todos los oyentes de Radio Voz en la provincia, y nos vamos a colar un ratito en la UNED de Lugo. Lo vamos a hacer porque acabamos de conocer que ha sido premiada, elegida entre las entidades públicas líderes en acción climática en España. Hacemos referencia a un informe, Carbon Integrity Index, de este año, del 2025, y queremos analizar un poco qué supone esto y qué se está haciendo que recibe semejante reconocimiento a nivel nacional, y de ello nos va a hablar su directora. Vamos a compartir estos próximos minutos en el programa hoy con Ana Traseira. Ana, ¿qué tal? Buenos días. Moi bo día, pois moi ben, moitísimas grazas, un placer estar aquí e a verdade é que foi un recoñecemento que nos enche de satisfacción porque é un Sí. traballo que levamos facendo, Esperado, pois quizáis, este reconocimiento nacional, Ana. Pois non, a Non. verdade é que non, sí que é verdade que froito, nos a verdade é que estamos facendo pois un montón de accións e de traballo Sí. nesta liña dende o ano 2019 aproximadamente, pero bueno, é algo que facemos coa intención simplemente pois de mellorar o noso planeta, de acadar unha loita contra o cambio climático efectiva e traballando para deixar un mundo mellor aos nosos fillos ou para contribuir a que o noso mundo non se deteriore. Claro. Entón, algo moi importante e que non só facemos aquí a nivel local, provincial, co noso centro, senón que tamén estamos desenvolvendo un traballo co Vicerreitorado de Sustentabilidade para que todos os centros do territorio nacional poidan calcular e reducir a súa pegada ecolóxica, a súa pegada de carbono. E, levámolo bastante ben porque somos 63 centros e actualmente xa máis da metade están dentro deste proxecto Sí. e ademais, están facendo os seus cálculos e están tamén facendo os seus plans de reducción da nosa man. Claro. O contexto de emerxencia climática é o que é, eso é Sí, innegable, e sobre isto totalmente. hai que incidir, non, Ana, e traballar de cara ao futuro máis inmediato. Sí, efectivamente, é algo que aquí agora, hai un tempo, se falaban de cousas que parecía que estaban por vir ou que os científicos aseguraban que iban vir, pero que agora xa viñeron, entonces xa o estamos experimentando nas nosas propias carnes, por exemplo, a choiva que se produciu xusto antes de Semana Santa, que choveu, nunha hora, todo o que chovería máis ou menos no mes anterior, 11 de abril, sí, esa tromba que caía. efectivamente, cos danos que se produciron nos entornos do Río Rato, anegamentos por toda a cidade, estas cousas, está claro que todo isto ten unha causa, e a causa é a emerxencia climática, e nos levamos tamén traballando moito nun proxecto que se chama Alfabetización Climática. Creo En que que un proxecto consiste? é un proxecto moi interesante, Sí. porque o que facemos é achegar cales son as causas desta crise climática, desta emerxencia climática, a toda a poboación, a toda a sociedade, dun xeito moi sinxelo, pero basándonos sempre na evidencia científica. Entón, isto levámolo a colexios, asociacións de veciños, levámolo tamén a centros sociais, está calando, e é algo que levamos facendo e que agora tamén estamos amplificando a través dun novo programa que estamos a emitir nunha plataforma internacional en lingua hispana, que ademais ten un potencial chegada de 300.000 ouvintes, o sea que, tamén é outra maneira de alfabetizar climáticamente. E, de feito, esta semana, concretamente os xoves, os meus compañeiros van a estar no Instituto San Xillao, falando precisamente neste caso van falar de bulos climáticos. Moi ben. Hai moitos na vida, pero os climáticos tamén existen, verdade? Sí, efectivamente, Sí. todo o mundo, seguramente como consecuencia destas catástrofes que vivimos, Sí. por exemplo, en Valencia non hai moito, oíron falar que si chemtrails, que si creación da choiva, que, este tipo de cousas, que se o CO2 é bo, non vamos a dicir mal, non que Sí. sea malo, pero a acumulación de CO2 na atmósfera é algo que non é positivo. Claro. Entonces, desmontar
toda esta serie de bulos que ademais se propagan con moita facilidade, pois é unha actividade que facemos con moita con moita satisfacción e que ademais, pois estamos chegando a moitísima xente e estamos contentos de poder difundir esta mensaxe. Moi ben. E Dende o 2019, Ana, traballando neste senso, os avances acadados pola UNED, por ese equipo que tes aí detrás, son significativos, realmente? Pois sí, nos conseguimos reducir a nosa pegada de carbono, a pesar de que somos un centro que, como ben sabedes, pois é un centro que está aquí no antigo Hotel Miño, que claro, como é unha obra nova, pois obviamente pois as seus estándares de calidade en canto pois a edificio ecolóxico, pois son bastante altos, aínda así pois nos esforzámonos porque esta pegada pois sexa menor e que de algún xeito pois poidamos contribuir menos a esta acumulación de CO2 que se produce na atmósfera. E, como dicía, estar entre 66 entidades nacionais públicas que están comprometidas e, que destacan por esta loita contra o cambio climático e a descarbonización do país, creo que é algo moi importante e que tamén temos que subliñar e é froito de todo este traballo que facemos dende o equipo de Lugo, naturalmente. Claro. Quenes formades parte do equipo ambiental da UNED de Lugo, Ana? Pois agora mesmo pois está meu compañeiro Carlos García, que é o codirector do proxecto, e logo pois está Paula Moure, bióloga ambiental, ademais ornitóloga, especialista en conservación da biodiversidade, e tamén pois Alejandro Rodríguez, que tamén é biólogo ambiental e que tamén pois está traballando connosco pois nesta actividade. Aparte de que, a nosa comunidade universitaria, o PTGAS, os persoal da administración, están todos moi comprometidos nesta liña de traballo. Temos un equipo de deseño, un equipo de audiovisuais que tamén nos permite pois difundir nunha calidade pois moi potente todas estas mensaxes, o audiovisual é moi importante e tamén os gráficos tamén, o diseño tamén é moi importante agora a hora de facer chegar a mensaxe. Claro. E agora que con este recoñecemento se sitúa a UNED de Lugo aí como referente nacional, isto supoño que dá tamén marxe a seguir aí traballando, un recoñecemento que tamén é unha responsabilidade, non? Home, pois sí, por suposto, para nós, claro, un pouco de vertixe, pero algo para o que estábamos preparados, nos parece preparadas porque nos parece que, pois é como o camiño lóxico polo que temos que transitar. Nos, cando creamos este proxecto, sempre o conto foi como consecuencia de que, eu acababa de ser nai de o meu fillo Xacobe, Carlos, meu compañeiro, acababa de ser pai da súa filla Gala, e, aquí nesta reserva da biosfera onde se sitúa o noso centro da UNED, claro, pois é un lugar espectacular para que inspirarse, para que che salgan ideas e para que penses no futuro dos teus fillos e que é o que queres para eles e que é o que che gustaría, que pegada che gustaría deixar neste planeta. E, bonito. Pois, sí, pois de aí nace este proxecto en que, pois sempre fomos persoas comprometidas co medio ambiente, sempre fomos, eu teño unha vocación ambiental, pois que ao final sempre sae en todo o que salgo, en todo o que fago, pero claro, nese momento pois nos sentimos como que tiñamos que facer algo e, pois aí estamos traballando duramente para, pois para poder liderar un cambio que é moi necesario e que, pois que é un cambio para o futuro, que ao final hai que tamén dar esperanza, porque sempre que estamos falando de crisis climática, de emerxencia climática, estamos falando de catástrofes. Pois tamén quero falar de cousas positivas, de que se pode cambiar, de que se pode mellorar, de que podemos facer cousas pois para a esperanza e para a mellora do noso entorno. Aquí moito que aportar cada un individualmente tamén, non? Sí, temos que ter como dúas vertentes. Dunha banda, pois non culpabilizarnos. Está claro que nós non somos os principais culpables deste problema, pero sí que comprometernos. Eu creo que eso de que, como eu non contamino tanto como contamina pois unha compañía petrolífera, pois non vou facer nada. No, todo o contrario, eu creo que todo suma e hai un científico que é referente, que xa estivo 2 veces na UNED de Lugo neste campo, que é Fernando Valladares, que dice que somos grauciños de area
empáticos. E isto que quere dicir? Que temos a capacidade de contaxiar a outros. Entonces, pois algo que é pequeniño, podemos contaxialo e facer que este xerme medre noutras persoas e entre todos pois podemos facer moito. Claro, moi ben. Ana, que tal o curso para UNED? Contanos. Pois moi ben, este Sí. ano Pouco pois lle moi ben. queda xa. Pois a verdade é que nada, porque a semana que ven xa estamos de exames, Sí. logo, sí, as clases rematan esta semana, o sea Sí. que xa estamos aí ao borde, ¿no? Sí. E a semana que ven temos primeira semana de exames, despois temos unha semaniña de descanso e despois outra segunda semana de exámenes. E, bueno, si queres, conto xa así moi brevemente, Sí. porque hai 2 semanas de exames, Contame. que pode resultar curioso. A ver. O alumnado, pois ten a posibilidade de examinarse. Por exemplo, se eu estou matriculado de Fundamentos Químicos na primeira semana e teño examen o luns pola mañá, pois ás 9 da mañá, na segunda semana tenei o exame o luns pola tarde ás 4 da tarde. De feito que o alumno pode organizarse e pode organizar o seu calendario pois tamén en función da súa vida, que ao mellor polo examen lle ven ben facer o exame pola súa vida, lle ven facer o exame pola mañá, pero non lle ven pola tarde, ou viceversa. Entonces, bueno, así o alumnado pode organizar como quere facer a súa proba. Sí. E, bueno, pois isto non teñen que avisar nin nada, simplemente eles se fan o seu propio, elas se fan o seu propio calendario e acuden ao examen cando lles convén mellor. Claro. En canto a matriculación, este curso foi igual de bo que o anterior? Foi mellor. Mellor, o sea que sí, batimos sí, máis sí. récord aínda, non? Sí, sí, Ana? medramos un 9%, bueno, foi unha satisfacción moi grande. É verdade que fixemos unha campaña de matrícula á universidade que une moi potente e, bueno, realmente deu os seus froitos e un 9% nun contexto no que, ademais, pois moitos centros da nosa contorna pois lles está costando mellor manter a súa matrícula. Así que, bueno, o medrar sempre é positivo, pero medrar por riba de moitos que están ao noso redor en condicións similares, pois tamén é unha noticia moi positiva. E, bueno, con moitísima actividade, agora xa en matrícula deste curso presente, porque acabamos o día 19, abrimos o prazo de prescripción dos másters, dos mestrados, e hasta o 4 de xuño para os mestrados como de formación do profesorado, que son os que son así máis, os que son habilitantes e que teñen menos plazas, psicología xeral, por exemplo, e para o resto ata o 9 de xullo, o sea que aínda temos aí prazo, pero bueno, pensar que só vai ser do 19 de maio ao 4 de xuño para a formación do profesorado, que e este ano que vamos a ter algunha plaza máis, que eso tamén é unha noticia positiva. Dende logo, sí, para sí. seguir medrando máis. O alumno de máis idade neste curso, Ana? Eu creo que anda polos 80. Que maravilla, que maravilla. Transforma vidas a universidade, verdad? En calqueira momento da vida. É maravilloso, é maravilloso. Eu, de feito, bueno, pois estou pensando nunha persoa en concreto a que lle teño moitísimo cariño e que está rematando os seus estudos con 80 anos, o sea que estudos de que en concreto? De Dereito. Madre mía, que maravilla. Sí, sí, é admirable, bueno, eu estou super orgullosa porque ademais é unha traxectoria que levo pois observando dende que se matriculou por primeira vez e, bueno, pois é unha satisfacción moi grande ver como os nosos alumnado tamén vai rematando a súa formación, os seus estudos e moi bonito, moi fermoso, e tamén me gusta pois recentemente alumnos que recolleron o seu título, que me mandan foto co título e cousas deste xeito, que me parece moi emocionante, e xente que ao mellor pois tivo circunstancias moi difíciles para poder sacalo e, bueno, pois é unha satisfacción moi grande ver como van acadando as súas metas. Este ano estrenamos tamén o grao en matemáticas, que non o tiñamos. Así que nada, este ano teñen unha opción máis para matricularse e, bueno, pois eu creo que vai ter tamén moi boa acollida este grao porque é un grao moi interesante. Moi ben.
Pois un placer compartir este ratiño contigo, Ana Traseira, directora da UNED en Lugo, a Universidade Nacional de Educación a Distancia. Moitísimas gracias por este ratiño, enhoraboa por ese recoñecemento e a seguir levando o nome de Lugo moi lonxe, vale? Pois moitísimas grazas. Se me permites un Sí, segundiño, por quero suposto. recordar que esta semana temos dúas actividades gratuitas moi interesantes que Ajá. temos os xoves, pois pola mañá temos unha actividade ás 12:30 con a FALU para envellecemento activo e pola tarde temos unha celebración polo Día das Letras Galegas, un taller de tradición oral, de música de tradición oral con Branca Villares, que, bueno, tamén é gratuito ás 4:30 e que, bueno, están todas as persoas convidadas a chegarse e aprender con estas Ajá. con estes ponentes de alto nivel que Moi temos. ben, maravillosa. Moitísimas grazas e, bueno, pois grazas tamén por a oportunidade de contar os nosos Un proxectos. prazer, Ana. Moi bo día. Moi bo día, moitísimas grazas. Bo día a todas.